Galicia suma 3 meses consecutivos reducindo as cifras de desemprego e sitúase como a terceira comunidade na que máis baixa o paro no mes de xullo. Tamén descende no Barbanza. A Secretaría Xeral de Emprego, Covadonga Toca, valorou esta mañá a evolución do paro rexistrado no mes de xullo, datos que confirman a tendencia iniciada no mes de maio ao sumar 3 meses consecutivos reducindo as cifras de desemprego. Un período no que xa se logrou recuperar o 64% do emprego destruído nos meses de marzo e abril debido á crise da COVID-19. As afiliacións medran tamén por terceiro mes consecutivo e Galicia logra superar de novo o millón de cotizantes. En Galicia diminúe o desemprego en xullo nun 5,06% con respecto ao mes de xuño, o que supón 9.343 persoas menos no paro, e segue situándose a niveis inferiores aos de hai 11 anos. Este dato sitúa a Galicia como a terceira comunidade na que máis se reducen as cifras do paro, superando en preto de 3 puntos a baixada a nivel nacional. Galicia continúa a tendencia descendiendo o paro, como nos últimos meses, e en xullo deste ano hai un descenso dunhas 300 persoas ao día. Isto que significa? Que estamos a falar de que máis de 9.300 persoas abandonan as listas do paro e, por tanto, un descenso con respecto ao mes pasado de máis dun 5%. É importante que este descenso do paro en Galicia tamén é casi 3 puntos por debaixo por riba da media do conxunto do Estado, xa que no Estado está descendendo un 2,3% e, por tanto, en Galicia máis dun 5%. Estamos en niveis de paro inferiores aos de xullo de 2009. É certo que estas estatísticas, os datos do paro motivados pola pandemia, son difíciles de facer comparativas, xa que a situación de parálise da actividade económica é notable. Pero o que sí observamos é que nos meses de marzo a abril había unha caída do emprego e nos últimos meses estamos observando unha recuperación xa do 64% do emprego. No tocante á evolución anual, Toca indicou que Galicia encadeaba 6 anos consecutivos de baixadas interanuais nun mes de xullo, que se ven interrompidos polos efectos da COVID-19. Así, Galicia suma 24.390 persoas máis desempregadas, o 75% do sector servizos, onde se concentran 18.414 desempregados. Toca destacou que o colectivo de autónomos e de comerciantes é un dos máis prexudicados polos efectos da crise da COVID-19, polo que o plan de reactivación económica reserva preto de 127 millóns de euros en axudas e medidas para recuperar a súa actividade ou emprego. Así, lembrou que o vindeiro xoves 6 de agosto remata o prazo de presentación de solicitudes para acceder ao cheque autónomo. Seguimos adiante. O programa dotado con 16 millóns de euros ofrece financiamento 100%, cun límite de 1.800 euros, de gastos en logística e transporte de envíos, pagos por estar nunha plataforma de e-commerce local, pola licenza de uso de software de venda online, gastos correntes en seguridade ou de subministracións e telecomunicacións. Con respecto ao ano pasado, o paro sube nas 4 provincias e nas 7 cidades principales de Galicia e tamén en diferentes sectores económicos e volvemos a incidir na importancia no sector servicios. O que sí é certo que o Goberno galego o que está poñendo en marcha e puso en marcha un plan de reactivación económica para recuperar a economía e, por tanto, para recuperar o emprego. Estamos vendo que esos datos de recuperación do emprego xa están chegando a Galicia, poñendo en marcha instrumentos de financiación de microcréditos para que cheguen aos autónomos, as autónomas, as pequenas empresas que son as que moven a nosa economía, poñendo en marcha un plan de digitalización para acompañar tamén aos máis pequenos en esta transformación digital, un plan de reactivación económica de servicios, de hostelería, de turismo e tamén a última medida que pusimos para apoiar aos autónomos, o cheque autónomo, para axudarles nos gastos máis inmediatos. Por tanto, como decimos, Galicia, con plan de reactivación económica, está reactivando a economía e, por tanto, recuperando o emprego. Moitas gracias. O paro baixou na comarca do Barbanza, onde hai 3.511 desempregados. E tamén na comarca Muros-Noia, onde hai 2.253 desempregados. O paro descende en Boiro en 55 persoas. Hai 992 desempregados neste concello. Na Pobra do Caramiñal hai 459 desempregados, 30 menos que no mes anterior.
En Rianxo 644 desempregados, 103 menos que no mes de xuño. En Ribeira hai 1.416 desempregados, 91 menos que o mes anterior. E 38 é o número de desempregados no que se reduce o paro en Carnota, onde hai 186 persoas na búsqueda de emprego. En Muros o paro redúcese en 50 desempregados menos. Hai 432 desempregados neste concello. En Lousame hai 154 desempregados, 9 menos que o mes anterior. En Noi hai 795 desempregados, 42 menos que o mes anterior. En Outes o paro descende en 21 persoas, hai 313 desempregados. En Portodosón hai 373 desempregados, 21 menos que no mes de xuño. En Dodro hai 165 desempregados cun descenso de 26 persoas. En Padrón o descenso é de 68 persoas, hai 520 desempregados neste municipio. En Vila García hai 3.404 persoas na búsqueda de emprego, 195 menos que en xuño.